oposición para evitar que os seus clubes teñan que presentar a solicitude a subvencións cando teñen que competir. E como estas, moitas outras máis aportacións interesantes que estou segura de que os propios interesados, as asociacións e os partidos políticos que estamos na oposición faríamos e aportaríamos a estas bases. Por lo tanto, eu e o meu partido imos votar en contra destas bases. Ben, desde o Bloque Nacionalista Galego, pois poderíamos suscribir casi que todos os puntos que acaba de escribir enunciar o Partido Socialista, porque así o temos manifestado en outras cuestións ao respecto destas bases que son exactamente idénticas que outras convocatorias. Volvemos a insistir na necesidade de aumentar a contía, cuestión que o Bloque Nacionalista Galego ten proposto reiteradamente, e seguimos nesa dinámica de presentalas en pleno mes de... estamos en agosto xa, entre que saian no boletín oficial de provincia, pois prácticamente, como entendí, rematando o ano. E era unha demanda dos colectivos, das asociacións, que convocaran, cando menos, a principio de ano, cuestión que nós tamén temos plantexado noutras ocasións. Non obstante, abstemos neste punto. Procedemos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Apróbase por 6 votos a favor do Partido Popular, 3 abstencións do Bloque Nacionalista Galego e un voto en contra do Partido Socialista. Punto número 2. Designación de festas locais para o ano 2020. Bueno, na proposta da Comisión dos festivos locais para o ano 2020 acordamos que, bueno, como as festas locais que sempre teñamos no noso concello, que era o 19 de xullo, Santa Xusta e o 13 de decembro e Santa Lucía, coinciden este ano 2020 en domingo, pois a proposta que se fai é o 25 de febreiro, que neste caso coincide con martes de Carnaval, e o 6 de agosto, que coincide con Sábado de Salmas. O Bloque Nacionalista Galego vai se abster. Non obstante, queríamos plantexar unha cuestión, que nos dá exactamente igual, que sea o martes de Carnaval, que sea o 6 de agosto, que é o día de San Salvador de Sallás. A cuestión é que, históricamente, neste concello sempre foron os festivos locais, 19 de xullo, Santa Xusta, 13 de decembro, Santa Lucía. Nos entendemos non, é unha proposta que facemos a toda a corporación municipal, que o sentido é que cando algo cae en domingo, pois se pudera pasar ao día seguinte. E non decimos isto así ao show e porque nos o consideremos, simplemente porque todo o mundo, toda a veciñanza, sabe de toda a vida que o 19 de xullo é festivo. É evidente que se é domingo, pois na súa memoria vai quedar e ao día seguinte vai pasar a ser festivo. Nos parece razonable. Yo plantexamos a todos os membros da corporación e evidentemente ao goberno. Decimos para evitar ese tipo de cuestións que pasan ás veces, porque pasou os cambios de feira allá atrás, que ao final nin os feirantes sabían que había feira, nin os veciños sabían que había feira, etcétera, etcétera, non? Entón, parecemos unha proposta razonable e que plantexamos aquí a todos os membros da corporación. En todo caso, se o goberno tende a valorala, pois ben, e se non, pois eso, absterémonos na proposta que fai o goberno, porque, bueno, pois en realidad tamén nos daría un pouco igual. Podríamos abondar o mellor en máis criterios, pero en todo caso sería bo o mellor, e tendo en conta ademais que hai unhas os veciños organizan festas, pois o día seguinte sería festivo e podrían pois ter as festas no propio día. Nada máis.
Bueno, desde o goberno mantemos a nosa proposta e a que se procede para a votación. Votos a favor desta proposta? Abstencións? Aprobase por maioría con 6 votos a favor do Partido Popular, 1 do Partido Socialista e 3 abstencións do Bloque Nacionalista Galego. Expediente de modificación de crédito. Ben, se somete tamén a votación a aprobación inicial deste expediente de modificación de crédito que detallo a continuación. Unha partida para a urbanización da Rúa 6 de Santa Lucía que corresponde coa fachada toda do edificio multiusos por unha cantidad de 50.000 euros. Outra partida para a iluminación pública exterior, un convenio coa IDAE e coa Diputación de Pontevedra, donde se vai a hacer actuacións no alumnado público de Corredatos, Iglesia, Sallans, a Torre de Abaixo, Outeiro, Castriño, Picota e Ruibal. E a parte correspondente que lle corresponde ao Concello de Moraña para este proxecto son 11.500 euros. Outra partida para a conservación do local de vuelo, que un proxecto total de 17.292,30 euros, a parte que lle corresponde ao Concello, pois sería 11.722,80 euros, que a parte proporcional que temos que poñer dunha subvención da Diputación de Pontevedra. Outra das partidas sería a señalización de bens e envellecemento do patrimonio histórico cultural, un convenio coa Xunta de Galicia para este proxecto consiste en colocación de cubre contenedores nas zonas que temos de islas de contenedores próximas a bens de interés cultural, a parte que lle corresponde ao Concello sería de 5.000 euros, que vai incluída nesta modificación de crédito, o acondicionamento da estrada Casiña-Mos, que é unha partida de 20.000 euros, e para a rehabilitación antigua Cámara Agraria para o Centro Social, un convenio coa Xunta de Galicia de 200.000 euros, pois a parte que lle corresponde ao Concello de Moraña, que son 15.000 euros. En total, esta modificación de crédito ascende a 113.222,82 euros, o cual, pois, témolo de remanente de tesorería. Nós vamos votar a favor desta modificación de crédito, xa que as obras que se van facer creemos que son importantes, ainda que non conozamos exactamente todo o proxecto, pero son obras que en algún caso eran de vital importancia para a zona como o acondicionamento da estrada de Casiña-Mos, que xa era necesaria, e a rehabilitación da antiga Cámara Agraria. Aquí sí que temos que non estamos contentos do todo coa denominación do centro social, non sabemos cal vai ser o seu nome, sabemos que vai ser un centro de Alzheimer, pero gustaríanos que se guardara o seu nome de Cámara Agraria e que se guardara a súa historia tamén neste proxecto. Non obstante, imos votar a favor desta modificación. Ben, desde o Bloque Nacionalista Galego tamén vamos a votar a favor desta modificación de crédito, porque consideramos que son cuestións necesarias, son cuestións que van a contar na mellora de calidade dos nosos equipamentos, das nosas infraestructuras, etc. Non obstante, seguimos vendo, a pesar de que na comisión se comentou, no tema de sinalizacións de bens e envellecemento, entendo, ou isto se falou, que era só o envellecemento do patrimonio histórico-cultural. Ao respecto do acondicionamento da estrada Casiña-Mos, eu volvo a insistir, creo que dá lugar a equivocacións o que é o acondicionamento dunha pontella que está fundida no lugar das casiñas. E despois considero que a rehabilitación da antigua Cámara Agraria, eu non sei a que lle chamamos a Cámara Agraria, é dicir, estamos falando da Alende, do local das sociedades agrarias, son cuestións moi diferentes. Cámara Agraria é unha cousa, o local das sociedades agrarias, pero bueno, son cuestións que quedan aquí como apuntamentos, importante que se fagan e que sean adiante, e evidentemente que haxa crédito para poder abordar estas cuestións e, como dixen, vamos a votar a favor. Respecto ao que comentabas, que sean só o envellecemento, outro día na comisión xa se aclarou que hai algunha sinalización.
Sí, algunas, sí, pero bueno, o grosso de actuacións era o merecemento, non? Eso sí, claro. Procedemos a votación, votos a favor. Apróbase por unanimidade. Designación de caso, designación de representantes no Consello da Propiedade Inmobiliaria de Pontevedra. Ben, a proposta da Comisión foi nomear como Consello de Representantes neste Consello o Concello de Campo Lagueiro, Concello de Cerro de Cotoballe e o Concello de Borzas. Non estaba na comisión, non pude nomear a ninguén, vou máis estar neste tema. Ben, desde o grupo principal do BNG é evidente que non saliu en comisión esa proposta. Nós proponíamos os concellos de Barro, o Rosal e os Neves. En todo caso, nos dá exactamente igual e vamos a estarnos neste punto. Procedemos a votación. Votos a favor. Abstencións. Apróbase con 6 votos a favor do Partido Popular e 4 abstencións. Creo que Nación está a ver e votación sorpresa. Apartado de control. En primer lugar, nos conta do período medio de pago do segundo trimestre do ano 2019, que é de 15,59 días. A continuación, se conta dos suscritos dos grupos políticos designando membros nas comisións informativas. O Grupo Popular, na Comisión de Contas, Hacienda e Patrimonio, titulares José Cerra e Manuel Ribó, suplentes Pedro Souto e María José García. Comisión de Cultura, Educación e Turismo, titular Manuel María Caldas Búa e Adrián Fernández Álvaro Batallán. Suplentes María José García e Manuel Ribó. Comisión de Urbanismo, Obras, Servicios, Vivienda, Sol e Medio Ambiente, titulares Manuel Ribó Calvo e José Cerra Galiño. Suplentes Manuel María Caldas, Pedro Souto. Comisión de Igualdade, Políticas Sociales e Sanidade, titulares Adrián Fernández Álvaro e Manuel María Caldas. Suplentes Manuel Ribó e José Cerra. Comisión de Deportes, Xuventude e Participación Cidadá, titulares María José García e Pedro Souto. Suplentes José Cerra e Adrián Fernández Álvaro. Comisión de Promoción Económica, Emprego, Industria e Comercio, titulares María José García e Pedro Souto. Suplentes Adrián Fernández Álvaro e Manuel María Caldas. Grupo Bloque Nacionalista Galego. Comisión Especial de Contas, Hacienda e Patrimonio, titular Marcos Suárez e suplente de Goberno e Marina Boa. Titular de Educación e Turismo, titular de Goberno Fernández, suplente de Marcos e Marina Boa. Urbanismo, Obras e Vivienda, Sol e Medio Ambiente, titular Marcos Suárez, suplente de Goberno Marina. Comisión de Igualdade, Políticas Sociales e Sanidade, titular Marina Boa, suplente Marcos Suárez e Goberno Fernández. Comisión de Deportes, Xuventude e Participación Cidadá, titulares Mariña Búa, titular, suplentes Marcos Suárez e Rubén Fernández. Comisión de Promoción Económica, Emprego, Industria e Comercio, titular Rubén Fernández, suplentes Marcos Suárez e Mariña Búa. No punto séptimo temos darse conta do que para a partida. Bueno, tedes aí, que non sei se o comentou, que estén varios paquetados porque a aplicación informática non permite máis que 50. Entón é imposible facer un paquete que tenéis 5 paquetes. Gracias, son enormes. Xa, pero máis coñate para mí estar aí nesa media. Non, entón é o texto a aplaudir, a votoso, se pode quedar a conta deles. Bueno, entonces, vamos a pasar a las preguntas, que se nos digo que a partir de ahora en acta simplemente vou hacer constar que os rogos e preguntas son os que figuran no audio, vale? Eu non vou recoller ninguna pregunta, ningún rogo. O audio o vai a marcar tamén, vale? Traballo, traballo aí, cojonudo. Ben, vamos a funcionar. Se non funciona,
explica Non é problema. explica eso de novo. Na acta non está e no audio sí. Na acta vou apañar. As vamos a preguntas figuran no audio. E o audio vai se incorporar a acta. E cando vai Pero ser... si no audio se pregunta, Pero que cando o audio escolta. o sea que se poden facer logo se preguntas na que non están por escrito. Sí. Simplemente non consta en acta. Vale. Está no Se audio. plantexar, porque o outro día decías E decía que non. que tiñan que estar bloqueados. Claro. No, as que figuren en acta, sí. As outras non. E quero facer unha pregunta costa en acta. Presentamos por internet. Pero que vai a constar igual, no está no audio. Si tú Sí, no asuntas o audio sí. audio acta, No audio sí, pero nada más que pero si tú asuntas o audio acta, Sí, consta igual. sí. Consta no audio, ¿vale? Nada más. ¿Tienes alguna? Nada. ¿Tienes alguna? Nós temos un rogo ao respecto da festa do Carneiro do Aspecto. É evidente que non vamos a entrar a valorala hoxe, non vamos a empezar aquí a criticar. Temos tempo por escrito, para como está plantexado, pero supoño que o Partido Popular, o Goberno, pois terá sacado as súas propias conclusións durante estes días. En todo caso, nós volvemos a insistir desde o Bloque Nacionalista Galego en 10 propostas que temos plantexado xa o ano pasado, que entendemos que poden ser para contribuir a mellorar a festa do Carneiro do Aspecto, que é unha festa que é de todos e de todos, incluindo, neste caso, pois dúas propostas que podemos chegar ao Goberno Municipal, incluídas as outras 10 que xa temos plantexado, un clamor veciñal sobre o que é o aspecto de unha festa que tenha seguridade, que sexa segura, e outro aspecto é sobre o evento de espételle un pincho que nós entendemos que algo está fallando e desde logo entendemos que está fallando pois a xestión do goberno. Se nos apuntamos aos hostaleiros non é porque os hostaleiros non queiran apuntarse ou porque podemos ser deles, non. O problema é de xestión do propio evento que organiza o Partido Popular, o goberno do Partido Popular. Outro dos rogos é ao respecto do que é a limpeza despois das festas, e eu estou falando neste caso, vou falar porque eu vim eu personalmente, pareceume que o Partido Popular, o goberno, non adote as medidas necesarias para que, cando menos ao día seguinte, haxa unhas condicións de seguridade e de limpeza. E digo isto porque o outro día vin na Carballeira de Santa Lucía xogando a nenos e a nenas pequenas no medio de botellas rotas de cristal, arames e anacos de carneiro ciscados no medio. E desde logo eu entendo que estas circunstancias non deben producirse. Eu entendo que hai que adoptar as medidas necesarias e iso ten que ser o goberno municipal que adote as medidas para que non se produzan este tipo de cuestións. Eu entendo que todo hai que facelo con xeito, damos prazo, pero hai cousas que son de máxima urxencia. E outra das cuestións que queremos plantexar, que rogamos, é que se nos pasen as contas do Carneiro do Aspecto. Creo que ainda non se nos pasaron ao ano pasado, a pesar de telas pedidos en varias ocasións. Entonces, volvemos a reiterar esa petición hoxe de que tan pronto estén as contas, se nos pasen as contas do Carneiro do Aspecto. Eu pedido ao goberno, que entendo que será que fai as contas. Nada máis.